señoras e señores, son as 7:10 da tarde, aquí estamos os do Voltas co Prato, como cada tarde cociñando en directo, aquí estamos na Televisión de Galicia. Sí, estades vendo aí @francañotas, pois seguideme a min tamén. Sí. Claro, joder, xa que seguides o Instagram do programa, seguideme a min tamén, porque en @Voltas co Prato aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que imos, bueno, subindo pouquiño a pouco, porque nos costa, pero imosla subindo pouquiño a pouco, aí estarán todas, sobre todo as que veñen agora de Nadal, Vamos ter moitas receitas moi interesantes de Nadal. Vale, ahora é cando vou cambiar de cámara, así que 1, 2, 3. E hoxe, connosco, temos dous auténticos artistas que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Xulio Mato, hoxe ves vendo xeonllo? Sí, super ben, recupereime. É que ainda así se leche un pouco lento respecto a Begoña. No, que Begoña de repente vai despacio e de repente... Ostras, hoxe hai unha efeméride. Dixo Begoña antes de entrar aquí que había unha efeméride. Como? Unha efeméride importante, Begoña. Sabes o que é unha efeméride? A ver... Que hai hoxe 13 anos? Cumplen Que hai hoxe 13 anos? Hoxe hai 13 anos que abrín por primeira vez un local meu, sí. Aí está, Begoña Vázquez, 13 anos despois, un aplauso para ele, Moi ben, moi ben. Xa pechei, Moi ben, como se chamaba o local que abriche e pechaches? O Souto das Candeas. O Souto das Abrín e Candeas. pechei, no. Abrín estuvo 9 anos, e pois pechei porque veo a pandemia. Foi na pandemia, cando pechaches? Un ano despois da pandemia. Pero porque dixeches, vou abrir un. Non dixen eso, que pasa que non podía manteñer os dous, o sea, ou pagaba o alquiler dun ou do outro, entón... Moi ben, pois nós encantados de que estes 13 anos despois aquí con nós. E temos unha cousa de recibo moi importante. Sí. Moi importante. Porque temos unha superfan do programa que é Manuela Calviño, de O Entrazo, que hoxe, atención, hoxe fai 100 anos. Un aplauso para Manuela Calviño, moitos parabéns, De O Entrazo que vai 100 anos hoxe, Cuidado, 87, cando abriche ti. Cuidado, Tiña 87 cando Begoña abriu o programa, aí sigue, véndonos. Eu digo-vos unha cousa, non todo o mundo fai 100 anos, Non todo o mundo. Cuidado, Está moi ben, Está moi ben. E teño que dicir máis, contáronme que Manuela está por fora ca bata do Galicia Noticias, sabes? Claro. E cando vai empezar o programa... Bueno, a bata do Galicia Noticias. Chamanlle así a bata gallega do Galicia Noticias. E cando vai empezar o programa, saca a bata, tira a bata, séntase diante da televisión 10 minutos antes de que empece o programa. Moi ben. Moi ben. Sobe iso, Sobe o Moi Voltas ben, co Prato. Manuela, moi Así ben. que, moitísimos parabéns para Manuela. E agora sí que imos cociñar, porque chegou a hora, así que a ver que nos trae Moisés de Soutomaior. Hola, boas tardes. Eu son Moisés, son de Soutomaior. Unha receta para facer con coliflor, eu sempre a fago cocida ou con bacallau, unha hallada. A verdade é que me gustaría algo máis novedoso. De que maneira sacarlle partido a coliflor e probar unha cousa diferente. A ver con que me sorprenden estes cociñeiros hoxe. Mando un saúdo a toda a miña familia e en especial a miña nai que está de cumpleaños hoxe. Felicidades, mamá. Claro, sí. Toma, Eso non se me contrae. outro aniversario. Outro aniversario. Pois, despois preguntaremos a Moisés como se chama a súa mamá para que lle mande un bico o que queira, o que queire decir el da súa mamá aquí na Televisión de Galicia. Moisés de Soutomaior pedía coliflor. Claro. Estando... Ostras. É que me acaba de dicir a directora, mira ao fondo que temos. Ostras, É o dios coliflor. Da ganas de invertirse. Eu, fans do coliflor, deus do coliflor. Podería ser unha coliflor unha bomba atómica. Sí. Aí andan as cousas. Que pasada, Que lle vas facer ti a Moisés? Todo cerebro, ese. Sí, é todo cerebro, sí, exactamente. Vou facer un pastel. Furor pola coliflor. Vou facer furor pola coliflor. Veña, va. Vou facer un pastel con polo. Porque a coliflor, sobre todo pos cativos, é mala de meterlla enganada. Sí. Entón, vamos a facer un pastel salgadiño moi rico, xa verás. Hai algo peor para os cativos, O brécol. O fígado. O brécol. Sí, o fígado. Eu estou con cañotas aí. Ves, ti eres do meu equipo. Solo coincido contigo neso. O sea, eres do meu equipo. O resto nada, pero... Sabes que a semana pasada aquí Sei estuveron que dando houve un caña. lío, sei que houve un lío aí. Eu non foi capaz de probalo. É normal. Moi pouco profesional. Eu tamén, a min tamén me costaría. Ves? Bueno, agora desde que comín grilos xa podo comer cualquier cousa. Fígado de grilo. Entón, vas a facer un pastel de coliflor. Aquí. Vale. Isto é un molde. Sí. Te vai quedar... A idea é que quede bonito. A idea. Acábame de dar conta que ten un burato aquí o molde. É que non che vai valer. Sí que lle vale, Sí, non que ten vale. problema. Vale.
Pois Xulio Mato vai facer un pastel de coliflor con polo, Begoña Vázquez. Pois Begoña Vázquez vai facer outra cousa que non é un pastel, Moi pero ben. moito mellor. Que vai ser? Mira, vamos a Para coller este celebrar os pan. 13 anos da túa primeira apertura. Xa ten todo cheo de fariña. Mira, vou facer un pan recheo de coliflor. Vale? Petit. A idea original era outra. Xa. Pero non había un pan suficientemente grande para coliflor. Ti que tipo de problema tes cos bolos? Adáchete. Eu nada, eu agora dicime, tens que facer tal, digo, pois en honor a tal voulle facer este pan. Hai que facer non sei que. Eu fago tô con máis pan. grande Eu agora, non sei que todo con con pan. pan. Eu nun pan. Eu debaixo dun pan. Eu ao lado dun pan. Vou facer un pan, vou facer unha pasta, vou facer non sei que, vou amasar. Vale. Hoxe non vou amasar, traigo pan feito, pero por iso quedou pequeno, porque chego a traer un pan meu, xa era grande. Que vamos a facer? Vou cocer a coliflor, que xa a teño cocida. Vale. Vale, Vou na remozar, e por vou facer unha bechamel con un pouquiño de xamón, queixo do teu, da Arzúa. Vale. Vale. E por vamos meter todo dentro do bolo. Na. E vai ir ao forno a gratiñar. Despois Vai estar buenísimo. Mellor co fígado. que vas facer? E por gaño. Ah, bueno. Claro. Podemos empezar o programa. Cando queiras. Veña. Señoras, señores, cociñamos coliflor na voltas co prato, marchamos con Vamos. Xulio Mato. Veña. Veña, vamos a ver. Que lombazo, Por que estás soando é pasteleiro? Porque é un pastel. O teu. porque é un pastel, É un pastel. claro. É un pastel. Claro. Moi ben fiado, Fiaches Eu mal, iba a Miguel. cortar aquí, pero non me vale. Entón. Somos amigos. Correcto. Pastel de coliflor e polo. Eu teño que dicir que o coliflor, cantos máis anos pasan, máis cariño lle coño. Sí. Sí. Bueno. De cativo non me gustaba moito, pero ahora... Tampouco. Ahora sí, No. non me gustaba moito, non era unha cousa que decir, se me poñían ou unha hamburguesa ou unha coliflor, quería unha Pois hamburguesa. a min pásame o mismo contigo. Va. Canto máis pasa o tempo, máis me cariño queres. che quero. Ah, vale. Pensei que era ao revés. No. Vale. Vamos a ver. Moi ben, moi ben. Non acabo de dicir que o meu amigo pasteleiro. Sí, exactamente. Pois Bueno, mira, picamos o polo. Temos a tixola xa ao lume. A tope. A tope. A A tope tope. porque só vamos saltear. Vale, mentras se nos saltea o polo, vamos picar esa verdura que tamén vai ir con él, esa cebola, ese pimento, vale? Teño unha pregunta, isto que vai ser? Vas mesturar todo, metelo aí ao forno e listo? No, vamos a poñer bonito. Vamos a poñer bonito. Vamos a intentar que quede bonito. Vale. Aparte de rico, que quede bonito. Valo intentar. Vamos a intentar. Vale. Vamos a intentar xuntos. Como somos amigos, vamos a intentar xuntos. Vale? No. Sí, sí. No. Vasme dar unha man, xa verás. Me dá unha man. Despois. Veña, xente da casa que nos chama ao 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Queredes gañar cartos? Pois chamade ao Voltas co Prato. Queredes falar con nós? Chamade ao Voltas co Prato. Queredes dicirlle a Begoña, parabéns, Begoña, 13 anos desde a túa primeira apertura, perdón. Ui. Chamade ao Voltas co Prato. Trebuqueime aí, Era raro, Verdad? Xa... Ibar ben. Sí, iba ben. Bueno, en calquera caso, sabedes que hai 50 euriños dunha vez e 50 outro no Voltas co Prato a televisión. Da coliflor. Toma! Ala, unha poquinha de pimenta, así botei un poquinho de sal tamén, vale? Mira, a coliflor teña cocida tamén. Seleccionamos os arbolitos máis bonitos para que nos quede algo chulo. Vale a poñer por riba. Como ben dixe, non me quero repetir, pero os máis bonitos para que nos quede máis bonito. Vale a poñer por arriba. No. Xa verás. É unha sorpresa. Que non se move ninguén. Que vai unha A toda a sorpresa. xente que este agora mesmo pensando en deixar de ver a televisión de Galicia, que non o faga, Que non se lle ocurra. que non se lle ocurra. Porque Xulio Mato... Dudo vai- moito que haxa nada mellor para ver que nós A agora. verdade é que non, Por eso. Non hai nada máis. Por eso. Mira, picamos así ben picadiño porque vámoslo facer casi en tempo real. Vale? Como é eso de case? Casi en tempo real porque vamos a preparar todo o tinglado do noso pastel e despois no que dura o programa. Sí. Despois vamos a facer un poquinho de maxia, pero No forno. Claro, pero non hai, aquí só hai unha trampa. Vale. A máis grande de todas, que é que se cociñe. Claro, de forno. No, pero bueno, pero me refiero, podíamos Sai ter unha trampa. xa isto feito, podíamos ter xa isto tal, no. Pero tes tamén a coliflor xa cocida. Porque a cocina eu. Xa. Home, non iba a ser eu. Xa. Vamos a Mira, deixar a... Ahora escoita, ahora vou sacar isto e vou botar aquí a verdura, vale? Para que sepas, para que despois cando volvas sepas por onde andas, Vale. vale? Podes marchar xa? Sí, xa está. Pues veña, vamos Tío, con más. Begoña Mac. Vale. A esa niña le gusta el pan. Y a esa niña le gusta el queso. A esa niña le gusta el pan. Y a esa niña le gusta el queso. Y por eso es que ella le dice que le deje un pedazo de eso. Por eso es que ella ¿Cómo? le dice que le deje un pedazo ¿Cómo? de eso. Le gusta el queso. Se me vai queimar a mantequilla tanto bailar. Sabes o que lle gusta a Hugo, o noso cámara? Que lle gusta? O Sporting de Xixón. É o que lle gusta Eu a é Hugo. que de fútbol ao noso xa che cámara. teño dito que nin papa. Bueno, pero é que ele é do Sporting, é asturiano, é do Sporting. Moi ben. Sabes? Sí, moi ben, Asturias, Comes de maravilla. Sí. Moi ben.
Ten razón, ten razón. É verdad, Asturias é... Asturias é top, patria querida. Hombre, a A mí ver, entón, encántame. manteiga, Manteiga, fariña. A ver, que estamos facendo, veña. Que é unha bixamel. Moi ben. Moi ben, Podía ser outra cousa, pero desta vez non acertaches. A ti chopeche, Podía ser un rus, podía ser facer outra cousa, Pero moi dixetes que ben. ibas facer unha bixamel. No, non cho dixen a ti. Dixetes antes que Chegaste aquí á mesa e dixenche... Dixetes a toda Galicia Bueno, que ibas facer unha bixamel. pois estabas atento. É que isto é increíble. O sea, eu levo indo sin merecelas. Veña. Bueno, Vamos merecelas, a ver, merécelas. Vale, vale. Merécelas. Entón, Cociñar un poquinho a fariña na manteiga, xa cociñamos, ahora vamos a engadir o leite. e darlle voltas para que se faja a Moi bixamel. ben, moi ben. Moi ben. E botarlle algo máis? nesta bechamel vamos a engadirlle espinaca. Por qué? Porque sí, porque enriquece. Ostras, eu Que? non sabía que había bolsas de espinaca de ensalada Sí. para cociñar. Claro, son diferentes, porque mira, isto non o vas poñer nunha ensalada porque é un cañoto enorme. Ah. Entendes? Pero pois ter folliñas máis pequenas que sí que se poden comer en ensalada. Ves? Claro. É que pasoume porque me equivoquei no súper. Hoxe, indo por unhas espinacas. Pasouche. Collinas de ensalada e tiña que coller de bolsa para cociñar. Pero vale, che. Xa, usei Non nese pasa igual. nada. É mellor que sean pequenas, un poquinho máis caras. Va. Pero tú tes pasta, non tes Sí, problema. claro. Non, a ti tamén. No, tú tes máis. Pero si non faz máis que abrir e pechar restaurantes. Sí, o que? Constantemente. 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 Sí, todos os días. De tres en tres, non te fastidies. Vamos allá. chamar ao noso convidado de hoxe e recibimos cun fortísimo aplauso a Moisés de Soutomaior. Un aplauso para él. Gracias por vir, Moisés. Como estás? Nada, ben, todo ben. Moisés, bueno, pedías coliflor. Non sei se é porque gusta o coliflor. Sí, en xeral gustame casi todas as verduras, Vale. Entre elas a coliflor, o que pasa é que si é certo que non acostumo a comela habitualmente, sabes? É unha verdura que non é moi socorrida na miña cociña. E, bueno, pois a veces cando a comes, pois sempre a comes da mesma maneira, O sea, por costume. O sea, básicamente, a coliflor pedíchela porque cho mandamos nós. Tamén. Vale. É que ahora máis ou menos entendí por como explicaste, entendí, non? Pois veña, vamos ver o de Begoña. Arrímate, por favor, aí, a Begoña. Aquí está. Benvido, Moisés, hola, que tal? Ben. Bueno, mira, estou facendo unha bechamel cunhas pouquiñas espinacas, vou baixar un pouco o lume, por se vai se me queimar. Así, para que vaya Que tamén me despaciño, se gustan as vaya... espinacas, o sea, que estupendo. Entón, ben, vou acertando. Ben. Depois vai levar, mira, vamos a rencher este boliño, vamos a rencher con coliflor, vamos a freír, vamos a facer un pouquiño empanada por frita, vamos a poñer toda, ca bechamel, con xamón e un pouquiño de queixo de arzúa. Ten boa Vale, pinta. pois, a gratiñar o forno. Moi ben. Haber visto así, ben, Sí, sí, sí. Iba a ser Pinta a contundente. coliflor inteira, para que o sepas, iba a ser a coliflor inteira e vamos a cocer e vamos a meter no bolo. E despois iba a ir por arriba gratinada, pero como non encontramos un bolo suficientemente grande para a coliflor que tiñamos, Vai desmontada. pois vai desmontada. Sí. Ten boa pinta. Que che que era moi parece, original. que che parece a idea, Moisés? Parece bastante contundente o plato. Sí. Entre vez Non estarás abierto, non? No. É que cando dixetes ti, non, gustame casi todas as verduras, tal, non sei que, falamos de coliflor e de repente ven Begoña. Sí, a ver. Bueno, a ver, un pouquiño de xamón, un pouquiño de Todos os ingredientes queixo. que lle metes me gustan, o sea que Vale. está estupendo. Hai algún que Maravilloso. non No, che sí me gustan ¿Sí? todos, sí. Vale, pois esta é a idea que trae Begoña Vázquez para Moisés. Imos ver de Xulio. Veña, pégate a Xulio, Hola, por favor. Moisés, que tal? benvido. Pois mira, eu para competir co bocadillo que che vai facer Begoña, vouche facer un pastel. Ui! Vale? Mira, teño aquí os que non lle gusta que lle chave bocadillo, é un bocadillo. Porque non é un bocadillo, é un pan recheo. Non ten nada que ver, un entrepán, mira, diferencias. leva aí que a tapa non lle vou poñer. Ah, non lle vas poñer? No, Unha pizza, entón xa vai non facer unha chama pizza, bocadillo. de coliflor. Un pan pizza. Eu seleccionei os máis bonitos para que nos quede un pastel bonito, vale? Os cogolliños máis bonitos. Mira, aquí teño requeixo, ovos e fariña, que vamos a facer un almohado. Aquí salteamos un poquinho de polo que ten sal, pimenta e pimentón e vamos a mesturar con estas verduras e despois con este almohado. Vale, entón mira, vamos a ir preparando. Vamos a batir os ovos. Pois tamén sona ben. Que sí. É un pasteliño salgado que, sabrás, sorprende o ben que ule o ben que sabe despois. Podeme gustar os dous. É que estaría moi feo que 900 programas despois gañaran os dous, sabes? Estaría moi feo. Pero sí que é certo que probablemente nunca comerás a coliflor así, No. de ninguna das dúas para maneiras. nada. Vale, tú estás como a mí.
Sí. Estamos aí un pouco. A ti gusta o A coliflor? mí sí, Sí. Eu estaba dicindo a Xulio que a min, co paso dos anos, gústame moito máis. Gústame moito ao forno, Xulio. Sí. Sabes, gratiñala, así gústame moito. sí. Sí. Con bexamel tamén, como A fai. parrilla tamén está moi rica. Pois mire, nunca a A probei. parrilla, dando así unha escaldadiña despois a parrilla está moi boa, Esa nunca... Con ajo, O único problema que ten a coliflor é que cando coce sule mal. Bueno, Non mo le normal, ben. pero eso logo marcha ese Sí, cheiro. pero non mo le ben, non hai ningún truco. Non hai ningún truco para que non mo le... Sí, había algún, pero eu non sei. A mí O gustame leite, que non, cheire. algo así, non Sí, entendemos. O leite para que blanquee. O leite para... O leite para que blanquee, pero cun pouco de vinagre cheira vinagre. un poquinho menos. Bueno, pois cheira peor, entonces. No, porque lle quito, bravío. Vale. Moisés, tenche que preguntar cal das dúas levabas para Soutomaior. Se tiveres que escoller unha, sen probalas, só pola vista, polas boas vibras que che dan, as vibes que sería agora, cal collerías? A de Xulio Moi Mato, ben, non Moisés, dubidou, moitas gracias, Moisés. Non dubidou. Non quere algo tan contundente como o de Begón. Despois hai que ver o sabor, claro. Despois que che guste, pero Pois- de momento vou gañando. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Graciñas. Un aplauso para Moisés, que está con nós con a volta escoprata da Televisión de Galicia. Vende Soutomaior. Bueno, señoras, señores, a coliflor é unha desas verduras que nunca faltan nas hortas galegas, sobre todo cando chego ao frío, xa o sabedes. Medra de maravilla co noso clima e por iso é tan fácil atopala nos nosos mercados nestes meses de inverno. Na cociña galega úsase moitísimo. A máis típica é cocida con allada ou acompañando bacallau, tamén gratiñada, ao forno ou metida nunha potaxe para darlle máis corpo. Últimamente está moi de moda en cremas, en tortilla ou incluso asada, que queda cun sabor sorprendente, pero quen a meteu nun pan? Quen fixo un pastel con ela? Cousas veredes, no voltas co prato. Receitas novas, diferentes e saborosas. Probade e contade no seu resultado, como sempre, en @voltascoprato, vale? E seguidme, por certo, que me olvidaba, @voltascoprato, temos un sorteo activo. Temos un sorteo ata o próximo mércoles, ata pasado mañán, así, por favor, participade porque regalamos un libro do Voltas co Prato, vale? Así que participade, e estará asinado por todos nós e todas nós. Participade, compartide, dadlle amor, o que queirades, e agora imos con Xulio Mato. Bueno, Manteiga. manteiga, vale, vamos a untar ben o molde. Non me acordaba do sorteo, Sin medo, non, O sorteo é É que importante. sorteamos tantas cousas. Sorteamos moitas. E temos unhas cousas para o Nadal, Sí. que iremos descubrindo pouco a pouco. Temos unhas cousas para o Nadal que vai Cuidado, ser... cuidado. Vai ser A mí espectacular. dame vértigo. Vamos pechar o cuarto de século de maneira espectacular. Sí, sí, sí. Vai ser increíble isto. A mí dame vértigo. Só pensalo. Bueno, ben untado, Ben untado todo con manteiga. Con abundante, vas a saber ahora polo que, vale? Vale. Abundante porque ten que nos facer un poquinho de pegamento ahora, Vale. vale? Vai nos axudar a que despois se despegue, pero ahora de primeiro necesitamos que nos faga de pegamento. Espera, que Vale. este ten. Ai, claro, é que senón non nos sacas, Claro, porque ten moita grasa. Como furrula a auga Buah, como corre desde ahora. que temos, É como unha pasada. furrula, Vale, estar aquí. Buah. Bueno, mira. Temos o almodo feito aí. Ovos, Veña. fariña e requeixo. Vale, un poquinho de sal, un poquinho de pimenta. Temos o polo que xa preparamos antes. Non sei eu o do requeixo, No, que non sei eu como será Que o non do sabes como requeixo. se... No, ben, Sí. eso vai estar ben. Mira, isto vamos a mesturar, vale? Valo mesturar ti, de feito, veña, dai aí co chisme. Veña, E mentras tanto vamos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa, porque haberá xente na casa pensando, ai, non reparten cartos estes do Voltas co Prato. Sí que repartimos. Home, Veña, por 50 euriños para todos e todas que estades na casa, que inventa Xulio hoxe coa coliflor? un pastel de coliflor. Moi rico, Moi rico, con Moi requeixo, É moi san, moi san. Polo, requeixo, moi rico. 664-4834-9, chamada a Voltas co Prato, que inventa hoxe Xulio Mato coa coliflor? Un pastel. Un pastel. 50 euriños un xogo. Vale, É risa mira. outra. Home. Mira, faime caso. Que? Faime caso. É que está Temos rindo. a manteiga, vale? E agora que vamos a ir facendo é colocando os arbolitos, Os cerebros. cotalo para arriba. Por cerebro. Vale, e así, contra, ves? Ah, vale, querías que pejase, pero non peja Ves? ben. Mira, ponémoslo así. E o que vamos é facer forrar todo arredor con estes arbolitos de... Despois vai ir o almohado dentro. Entón, a idea é que despois ao desmoldar se vexan os arbolitos. O sea, Vamos a facer un xardín. vale, na túa cabeza son espectacular. Home, claro. No, sona bonito. Sí, na túa cabeza. A ver se aguanta, Se non aguanta, temos que tirar do almohado.
Non te preocupes. Mira, vámoslo deixar así para que a xente se faga unha idea de como vai quedar. Vai quedar mal. Non te preocupes que xa me encargo de que quede ben. É como vai quedar. Mira, aquí como nos vai sobrar algo de coliflor, vamos a picar aí tamén, vale? Vale. Vale, non quero que te sintas presionado. No me sinto presionado. Vale. Pero teño que rematar ao almohado para poder Perfecto. usalo de Non te sintas presionado, entonces de hormigón. vou marchar con Begoña. Veña, deixamos a Xulia aquí. Vamos O con meu Begoña. amigo é pasteleiro. Pereira non fai pastel. É igual, pero Julio sí que fai un flan. Fai Un flan dos 80. Venga, non flipes, un flan. Bocata. A ver, mira. Mira, tes coliflor rebozada. Exacto. Mira, Moi ben. E aí a bixamel. fariña hueva pan rallado. Na máis? Exacto. Vámonos a poñer un poquinho a cantar outra vez. que se me Bueno, baixou un pouco o que lume. curioso isto de... Pois teña bechamel feita aquí. Bechamel. Bechamel. Jolín. Mira que eres, eres Hai maligno. bechamel e bechamal. Eres maligno. A bechamel e bechamal. Vou botar, vou engadir un pouquinho de queixo a esa bechamel. Ostras, ese queixo está cremoso. Está super cremoso, mira que pasada. Moi ben. Sí, sí. Isto é unha maravilla. Em, Teño que dicir que este queixo xa o limpei primeiro con un pouquiño de papel e un pouquiño de aceite de usalo, porque a corteza come, se tú ben o sabes. correcto. E vamos a dar unhas Correcto. voltiñas así para que faga así unha salsiña super rica. Pero hai que dicir á xente que non en todos os queixos se coma corteza. A ver, nos queixos galegos, por exemplo, sí que se nos pode galegos comer. sí, Pero pero- nos outros que levan cera, non. Aí está. Vale. O San Simón, ademais, a corteza podes utilizar para A fazer San Simón, a afumados. corteza está super guai, porque se facemos unha bechamel afumada, botamos Ves. simplemente a corteza, infusionámola un pouco na leite e queda... Comes o queixo Top. e bota a corteza. Exacto. Moi ben. Vamos allá. Vamos rencher, cañotas. Ai, Dios mío. Que nervios, que tensión. Mira co queixo todo derretendo. Queixinho así. Vaya bomba. Así. No, tiña razón o convidado, vaya bomba, Home, estamos no inverno. Moisés aí... Te por vas cortar un pouco de leña, xa está. Si yo. Unha fondí. Mira. Non veñas aquí a meterte comigo no meu... que parece unha fondí, digo, pero é por ben, na neste miña caso. mesa. Di E te má, que sacudo. ben Aí vai. Moi rico eso, Vai a sobrar, pero bueno. Depor mollamos ya a xente nun Ni pouco má, de... chaval. É que non parece coliflor, claro. sí. Claro. O está rebozado non parece coliflor. Eu voulle poñer un pouco de queixo e teño... Isto listo, Ah, xa está. Xa se pode editar. Mira que feliz está A cando non tranquilidade traballo. é a tranquilidade. Ve que che enseño eu como teño. Entón, que vas? Poñerlle Vou queixo e poñer metelo un no poquinho de forno. queixo, metelo no forno e por vou a preparar un pouquiño de unhas lasquiñas de queixo de xamón. xamón e listo. Sí, quero ir ao sabe nin forno. que di. Vai enredar. Non sabe nin o que di. Vas facer tempo. Ela, vai facer tempo. Eu quería esperar para metelo no forno. Por veña, espera aí. Home, o Xulio ten prisa, No. Estás seguro? No, Por veña, seguro, espera seguro. aí, dime. Por veña. Por certo, o teu amigo Garea, que che vi unha foto con ele outro día, Sí. está empezando xa a facer os panetones ou cando empeza? Pois, non sei, hoxe creo que quedei con el. Pois pregúntalle da miña parte, Hombre, Tempo e temperatura. 10 minutiños que gratine, máis ou menos 220 grados. Mira que feliz está, Mira que feliz está. Ahora vou pondo 10 Xulio. minutiños, veña, vente, vamos. Veña, bien. Vamos con Xulio Mato. Ves como ahora non cae? Claro, porque Claro. necesitamos un poquinho de hormigón aí. Hormigón. Un poquinho deste hormigón, vámoslo poñer, a ver, como fago para que se vexa un pouco. A ver, para, aguanto cho. No. Para, No, mellor no. Vale, non me pides axuda despois. No, mellor no, porque me organizo mellor así. Ti non me así pidas mira, axuda vamos despois. ir metendo polo medio e vamos facendo forza para que se nos vaya pegando a coliflor contra as paredes, vale? Este é o relleno do flan que di Begoña, que en realidad é como se fora un pudín salgado, ten razón. Correcto. Claro, é un Ten flan razón. salgado. Cando a ten, hai que darlle. Que la ten menos veces do que cree, Sí. pero... Pero ela pensa que ten sempre. Sí. Non a teño sempre, pero un 97, 98% máis ou menos anda a cousa, Bueno, mira, Depende do día. Vamos Cando a non te aplastar, porque te confundiches nada. Claro. Vamos a aplastar así ben, e ahora o almohado que nos quedou aquí, Por o que riba. facemos é, botámoslo por riba, isto vai ir ao forno... Isto vai- non medra nada, non? No. Nada. Isto Pero- cocíñase. Vale. Só. Moi ben, Entón, ahora Está moi ben axudámonos- repartido. Axudámonos con isto. Moitas gracias, Está ben Begoña. repartido, sí, sí. Pero Mira, que e non ahora, sei. para que nos asente ben, damoslle un par de toques. Pa que boto aire, pa que boto aire. Eso, para que nos asente aí ben. Ves E ahora como vamos sei? ao forno. Ala, veña. Este Veña. vai ao forno, 200 graus, 15-20 minutos, vale? Que esa é a única trampa que temos. 200 graus, 15-20 minutos. Aquí Eso. está a trampa de Aí Xulio. vai. 200 graus, 15-20 minutos. Moi ben, hai que Vale. repartir cartos, Xulio, porque Home, está a xente na casa... que vamos a facer con eles, non? Claro, a ver, eu jardaríos. Eu jardaríos. Sí, porque tienes un moi aforradoriño. Correcto. Vamos a Marín. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás?
Ben, gracias. A ver, o tempo en Marín está como aquí en Ordes ou mellor? Non, está malo, non para de chover. Bueno. Todo o día chovendo. Está o día perfecto para ver aquí. Estamos no tempo, Ana. Bueno, sí. A voltas co prato. Claro, está o día perfecto para ver a voltas co prato. Veña, por 50 euriños quero que me digas que invento fixe Xulio Mato coa súa coliflor. Pois fixo un pastel de coliflor. Bueno, vai moi ben, Un aplauso para ela. Moi ben. Que levo os 50 euriños. Pois, Ana, mandamosche un bico enorme, xa sabes que esta é a tua casa, cando queiras podes vir, vale? Moi ben, pois moitas gracias. Un Veña. saludo para vos. Un bico grande, chao, gracias por chamar. Chao. Hasta loguiño. Gracias. Chao. Eu vou marchar con Begoña, Moi vale? ben, eu vou ir Ti sei que cortando non unhas tes moito lasquiñas máis que desto. facer tampouco. Vou cortar estas lasquiñas. A Malena le gustaba el coliflor. Y Toma. de tanto que comía, Un canapé. Nunca che dou de comer, Eu quería ver como gratinaba eso, pero... Hai que esperar, a vida é así. Verdame Que te dá? un pouco xamón, ó. Xa ten aí. Bótame unha lasquiña, un pouquiño aí de... Solo sabes Un pedir, pouquiño, un pouquiño. Toma. Aí. Aí. Queimará, queima. Oxe ganou, no, que me Hoxe non queima, hoxe non te queima. mesturou aquí un Hoxe cacharro. estou tranquila. Está mellor. É normal. Pois eso con pan. Está moi boa, Gracias, home. Está moi boa, Que esperabas? Ostras, Está moi rico, A verdade é que pensei que non sabías O meu xa cociñar. case... Sí, máis ou Pensei menos. que non Anda a sabías cousa aí. cociñar. Mira, Rematou iso ou non? está xa fundido. Está fundido, Vale, pero espera, si queres vou co público. Non, vou co público. Vale, perfecto. Vale. Mellor. Veña, vamos co público de Voltas co Prato. Imos coa xente de Soutomaior, vamos. A ver. Tes fame, non? A ver, Moisés. Eu xa provei de Begoña. E que tal? Ben. A ver, a min teme os dous me teñen boa pinta. O que pasa é que a min os pratos tan contundentes, como tan cargados, tan pesados... Ese pa digestión... Eu sou unha persona de comer máis tirando a lixeiro. Ven un día que testedes un pouco, pero non me gustan as comidas con tanta grasa. Sabes que pasa? Con Hai que ir tanto acostumando o estómago ao Nadal. Sí. Entón xa vas, sabes, o teu estómago xa vai dicindo que viene. Que viene. Que viene, claro, exactamente. Entón, por iso cho comentaba. Bueno, o de Bego está moi rico e o de Xulio, a verdade é que o aspecto que daba era moi interesante. Sí. Porque eu un pastel así, Sí, non estou acostumado. Por eso te digo que, como non acostumo a facer ese tipo de recetas así como máis elaboradas, estar máis acostumado sempre a facer algo máis básico e algo máis rápido, e como dicen que a xente nova sempre temos prisa, ainda que eu non estou nese grupo, non, ti non de xente nova ou non de prisa. Cal dis ti? Os dous, pero bueno. Vamos facer unha cousa coa xente que está aquí no público, vamos facer unha votación. Vale, a xente que pense que vai estar máis rico de Xulio Mato que levanta a mão. Os que pensen que de Xulio vai estar máis bo. Bueno, a xente que pense que o de Begoña Vázquez, a contundencia en persoa, vai estar máis bo que levanta a mão. Mira, chavalada, Non hai... A xente nova necesita facer masa para despois salir de festa. É verdad. Eso é para despois salir de festa, é certo. Vámonos ver de preto. Sí. Por veña. Vamos con Xulio Mato, un aplauso para Moisés. Vamos para lá, venga. Bichi. Sí. Arrímate aquí, está ben. Xulio, que? Que tenemos... Tío, sacalo. Entón, que soy aí, eu que sei, unha cabra, un boi, un can, aí está ben, eu que sei. É moi cativo, Abre ya, bueno, sí, abre, dalle igual. Vamos alá. Ostras, mira, metes llamado ao forno. Sí, porque xa está temperado. Eu sei que era o único truco, a única trampa. Metes llamado ao forno, Mira, Moisés, veña. que che parece? É moi boa pinta tamén. Bueno, vamos a intentar a ver que sae daqui, Pero espera. Cando probaches e deche da volta ou non? No. É a primeira vez que lle vas dar a volta. Moi vou dar a volta. O sea, que pode salir mal. Pode salir. Vamos. Veña. Ahora ves, Sí. Bueno, vamos a ver. Que tal? Aí va. Moi ben. Bueno. Non sale ben de todo. Tendo en conta que lle quedou media receita dentro do molde. No. Bueno, pero Está bonito ou non está bonito? Sí. Parece un xurés. Está ben. A ver, Parece? Un xurés. Ese que as montañas. a ver, o de está bonito
Está bonito, mira os arbolitos. Un arbolito, dos arbolitos, tres arbolitos. É como un bosque. De feito, iba a dar a volta, non lle vou dar. Do que me gustou, como quedou? Bueno, pois nada. Non me atrevo. No. Vamos a botar un pouco de pimento doce moído por Bótalle os riba. restos ese tamén por riba. No, no, no. Como non? No, eso vamos a deixar para comer nós, así Vale, de petit comité. perfecto, pois vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, que é curioso porque, aínda que non lle saian ao 100% as cousas, sempre lle quedan ben. Bueno, está regular. Veña, vamos ver de bebo agora. Temos que está o carneiro borrado. Vamos alá. Madre mía, pedazo. Madre mía, o estómago de Moisés. Que va, isto é coliflor. Non ten nada. Aí vai. Ahora vamos a poñer así un Aí, por si poquinho de era xamón pouco. por arriba. Por si era pouco, un pouco de xamón, con súa grasa. Aí está. Ui, que sano estás, cañón. No, foi porque el dixo que comía lixeiro. Que sanito. Sí, Bueno, vámonos a cortar. sí, claro. Facilita má tarefa Pois, porque no, si sí, non sí, despois a ver que mete ese bocado. Non, a isto é para cortar así. É que sempre cociña ao vista, sabes? No. Como que non? Se fixo un día aquí, colleu un bolo de pan así enorme e meteu de chourizos enteiros así. Porque fixen un... Furou uno. Fixen un ourizo de chourizo. Un ourizo de chourizo. Foi para unha compañeira que ahora non está e dediqueillo a ela. Si, era... Vaya moi chulo, bomba, unha receita moi vaya chula. bomba, Ahora vaya que veñen... Mira, ahora que ven Bueno. un cachiño de pan, queixo... Un lirule ben, E ala. Oh, Xa está. un lirule ben, E ahora vámoslo a presentar aquí, como se fora unha tarta tamén. Vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez, artista dos Fogóns. 13 anos con seus propios restaurantes. Vamos por lá, 22 en cociñas. Pois vamos por aí, por favor. Aí á dereita. E mentras tanto voulle preguntar á xente da casa, voulle fazer a pregunta de concurso, a segunda, por 50 euriños, como cociña Begoña a súa coliflor. Begoña, Cocida e frita. Aí vou. aí ben. Como cociña Begoña a súa coliflor? Cocida e frita. 664-4834-9, chamade a voltas co prato, 50 euros, como sempre, en xogo, e queremos repartilos e dalos, porque senón queda Xulio con eles. E non queremos que quede Xulio con eles. Nós queremos darlle á xente da casa. Outra cousa, participade no sorteo, vale? No Instagram, @voltascoprato, aí estamos agasallando un libro do Voltas co Prato asinado por todos e todas nós. E agora sí que chegou o momento da verdade, Moisés, cando queiras, podes probar as dúas receitas. Ok. Tamén chamarlle lixeira a esta tamén. Sí, Eso bueno. é toda verdura. a ver. Eso é toda verdura, é ovo. Chamarlle lixeira. Volvemos ao de sempre. Está cheo de calorías. Ay, Vale. Todo sucio. Recordade que repartimos cartos, chamádenos mentre Moisés Moi proba as ricos, dúas moi receitas de coliflor. Hai que dicir que as dúas receitas ao final quedaron bastante ben de aspecto, Imos a verín. Rosa María, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Ti acordaste do souto das Candés? Sí. Biches. Moitas gracias. Biches. E ti crees que pechou porque Begoña quería vir á televisión? No, porque empecé moito despois. Bueno, Rosa María, veña, por 50 euriños dime como cociña Begoña as súas coliflor. Cocida y frita. Moi ben, un aplauso para Rosa María que leva os 50 euriños. Que van para Berín. Que ben, Biches. Que suerte, que Para guai. Berín, Mira que contenta estás. Home, claro, Estás jolín, contenta. vai pa miña terra. Mandamos un bico enorme, vale? Adiós, Rosa María. Chao. Adiós, quedou aí. Como sodes en Veña. Berín, Chao, ela. Nós Chao. É que ela xa non os cartos e colgou. Collo carto e corre. Sí, Claro, sí. home, a ver, a vida é así. Pois imos alá, Moisés. Cando ti queiras, tesme que dicir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe. Xulio. Don Xulio Mato! Aí está! Gracias. Vale, queda Moito máis. Era un pouco máis lixeiro, o de Xulio que de Begoña. Entón, claro, como Moisés quería lixeiro, pois démoslle lixeiro. Señoras, señores, sigan coa actualidade, sigan na Galega, porque agora veñen os compañeros da Hora Galega e lembren que teñen que participar no sorteo @voltas co prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas e ademais agasallamos un libro da Voltas co prato, por favor. Seguídenos, que queremos dar ese libro próximo mércores, así que todo o mundo moi atento a todo o que pase no Voltas co prato, van pasar moitísimas cousas bonitas neste Nadal. Chao, chao, queremos moitísimo. Quedamos comendo coliflor. Chao. Si quieres te pico la coliflor, te pico la coliflor.